Ola, Rocío, sabías que a maior parte da Terra está cuberta de auga? Pois sí, toda esa auga forma o que chamamos a hidrosfera. De feito, a palabra hidrosfera provén do grego hidros, que significa auga, e esfaira, que ven sendo esfera. A hidrosfera inclúe toda a auga do planeta, océanos e mares, ríos, lagos e lagoas, a neve e o xeo dos glaciares e tamén a auga subterránea que non vemos. Pero, ollo, de toda esta auga, fixadevos o que vos teño preparado. O 97% é auga salgada. E tan só nos quedaría o 3% para a auga doce. Pero fixadevos, dese pequeno 3% que é auga doce, o 2% está conxelada nos xeos e casquetes polares, por exemplo. E apenas o 1% se atopa en estado líquido. Non vos parece moi pouco? Onde atopamos auga doce? Nos continentes, a auga doce aparece en distintos estados. Líquida en ríos, torrentes, mananciais, lagos, lagoas e pozas. Sólida como o xeo acumulado nos glaciares ou a neve das montañas. Subterránea, agochada debaixo da superficie en acuíferos. E sabedes que? Cando esa auga subterránea sae á superficie de forma natural, forma fontes ou mananciais. Pero tamén podemos acceder a ela con pozos escavados polo ser humano. Se a auga subterránea circula por rochas como as calcarias que se disolven co paso do tempo, poden formarse covas e galerías naturais. A auga doce é escasa, valiosa e absolutamente esencial para a vida. Por iso temos que coidala, usala con responsabilidade e protexela da contaminación. E para iso, pecha a billa mentres te enxaboas ou lavas os dentes. Dúchate no canto de bañarte. Non uses o inodoro como papeleira e non tires toalliñas hixiénicas, aínda que o envase diga que son biodegradables. Non. Pon a lavadora e o lavalouzas só cando estean cheos e trata de que ningunha billa da auga pingue ou estén sen perlizador, xa que este aforra o 50% do caudal da auga. E ata aquí estes consellos. Vémonos no seguinte vídeo.